Os nosos centros de saúde tamén sufren ataques sistemáticos e perderon recursos humanos nos últimos anos por desculpa da escasa población. O Bolo, a Veiga e Rubiá perderon cada un o seu médico, sen terse en conta a dispersión poboacional, o envellecemento poboacional, as dificultades para acudir aos centros distantes, a cronicidade, a pluripatoloxía e a polimedicación. Algúns centros pechanlles a súa consulta médica por semanas en caso de ausencia do seu ou a súa médica de atención primaria. A outros envíanselle médicos ou médicas por media xornada. En outros recortan as dotacións un día sí e outro tamén sen cubrírselles as baixas nin os permisos. Isto da...